vuelve a aparecer, imponiendo su ley. Si tú quieres como quiero yo, nos lo podemos hacer o mucho mejor. No lo dudes, mi amor. Era unha vez un grupo que se chamaban Os Elementos. Tuveron que cambiar de nombre porque había outro grupo xa que se chamaban e xa gravaron un disco, pero ten que quedar claro que os auténticos son os que están aquí ahora, os que estamos. Hai case que 2 anos xuntábanse estes 5 rapaces en Arzúa, unha terra con sona de bons queixos e quen sabe se a partir de agora tamén do bo rock and roll. Eu penso que as dúas cousas combinadas podense levar moi ben. No noso caso é así, e creo que se non o conseguimos, pode conseguir calquera. Neste concerto da Clave, en Santiago, participaban como grupo invitado na presentación do disco de Los Reyes y los Astros, pero anteriormente xa experimentaran o directo en concertos con Los Enemigos, Los Celtonos ou Desperados, todos eles grupos da súa devoción. Pero aínda seguen percorrendo o camiño dos millonarios. Non ganamos un duro, a verdade é que non ganamos un duro. No, pero... Home, temos aquí un Cadillac aparcado e tal. Pero ainda así non somos nada, Non somos nada, non somos nada. Y ya sé que mañana volveré a tropezar y moriré junto al mar. Pero xerábamos a grupos que para nós creemos que son os máis, os grandes, os Rollins, os Beatles, os Creedence, grupos españoles tamén, que tamén como os Enemigos, os Deltonos, é un largo etcétera, pero sobre todo queremos ser nós mismos.